Esta é a nova imaxe corporativa do Museo de Pontevedra, un M baseado na arquitectura da cidade e tamén no tesouro de Caldas. A autora desta identidade visual foi a diseñadora Uki Permuy. Este símbolo, que é unha M, que trata de ser mayúscula ou minúscula. Quizá ten aí como unha tensión que al final conseguiu ser as dúas cousas. Por un lado é mayúscula, porque eu creo que ten que representar unha estrutura importante, unha referencia. Entón, me parece que é importante que teña esa capacidade de representación, pero ao mesmo tempo é minúscula porque tamén así representa a cercanía da xente. Tras máis de 75 anos utilizando un ex libris de Alejandro de la Sota, o Museo de Pontevedra quiso dar un paso máis con esta renovación. Un cambio que, segundo o director, era necesario para o futuro desta institución. A bella imaxe non desaparece, senón que recupera a súa función primixenia e se converterá nun ex libris que figurará en todas as publicacións impresas e digitais que se promovan desde o museo. Ambición, futuro e cambio. Así definiu o vicepresidente da Deputación esta nova imaxe. César Mosquera mostrouse moi emocionado con esta renovación e asegurou que é só o principio dunha nova etapa do museo. O crear unha ilusión de que estamos nunha nova etapa no museo, de que nos proxectamos para o futuro, esa imaxe que podamos crear, non? Porque creo que é sumamente importante, non? Tanto a presidenta da Deputación como o alcalde de Pontevedra agradeceron esta nova imaxe e insistiron no gran poderío que ten este museo. Temos que aportar o noso grao de arena, intentando modernizalo, adaptalo aos novos tempos e, polo tanto, deixar unha pegada a todas as xeracións, deixan unha pegada naquilo que xestionan. E isto é o que hoxe vai acontecer aquí, unha nova pegada na historia do Museo de Pontevedra. Temos un legado impresionante que fai que efectivamente sea un dos museos máis importantes de Galiza e do Estado, que creemos que hai que dalo a conocer, que hai que abrilo ás persoas, non? E para iso unha campaña de imaxe potente axuda moitísimo, non? Esta nova imaxe reflicte o proceso de renovación no que se atopa inmerso o Museo de Pontevedra. A escultura que se aluce no exterior deste sexto edificio é unha peza do arquitecto Jesús Fole.